O Concello de Porto do Son agarda crear máis de 40 empregos durante a época estival. O executivo local solicitou 40 socorristas para a vixilancia nos areais e 3 bandeiras azuis para as praias de Ornanda, Aguieira e Cabeiro. Este ano pois solicitamos 3 bandeiras azules, como ano pasado, solicitamos para a playa de Aguieira, para a playa de Ornanda e para a playa de Cabeiro. Bueno, pois solicitamos estes 3 porque, bueno, pois dependemos das bandeiras azules, tamén dependemos dos socorristas que nos concedan, non? O ano pasado solicitamos 40, pero bueno, o normal é que nos den sobre 18 e 20 como ano pasado. Como ben digo eu, as playas de Porto do Son, todas elas, casi 27 km que temos de costa, pois son merecedoras de bandeira azul, pero bueno, pois non podemos ter máis porque tamén dependemos do número, como dicía antes, do número de socorristas. E para realizar limpezas de areais, dende o Concello solicitaron 15 peóns de limpeza de praias que se distribuirían en 5 cuadrillas nos diversos areais. Ao tempo tamén queremos ter todo para a xornada estival, para junio, julio e agosto, e incluso parte de setembro, ter as playas moi en condicións, porque, bueno, pois nós como Concello de Porto do Son é un concello turístico, é un concello que queremos pois ofrecer as nosas playas, o noso río, as nosas costas, o noso interior, pois queremos ter todo en perfectas condicións. Vamos a empezar ca brigada de obras, mientras tanto nos conceden os de limpieza de playas, xa co mantenimiento dos accesos, non? Ter todo limpio, ter todo curioso, para que unha vez que entremos de brigada de limpieza, pois os veciños, a xente que nos visite, poda estar isto todo en condicións, non? Coa chegada do bo tempo, a brigada de obras comezará a decentar os accesos ás praias e zonas de interés.